O frío rexistrado nestes últimos días na cidade obriga a prestar especial atención a aquelas persoas que carecen de vivenda. A Concellería de Benestar Social activa nestas ocasións un protocolo de frío para garantir a atención adecuada do sen teito. En estas datas, sobre todo polas condicións climatolóxicas, pois activamos o protocolo de frío e pois as persoas que están na rúa se lles ofrece a posibilidade de ir a algún destos recursos, sexa en Cáritas ou sexa en Calor e Café, que se contan con camas para poder atendelos e que poidan pasar a noite, almorzar, tomar algo quente, cambiar de roupa, etcétera, etcétera. Nestes momentos aínda hai algunha cama libre nos centros da rede Axuda, que suman sobre 32 prazas, pero en caso de completarse está previsto que poidan pasar a noite en hostais cos que o Concello ten convenio. O protocolo está aberto por si nun momento dado non houbera plazas, pois a remitir a estas persoas ou acompañalas a estas persoas a outro recurso que ten o Concello en hostais de Pontevedra para poder pasar a noite, sobre todo eso, nas condicións climatolóxicas nas que estamos. A aquelas persoas que se negan a alosarse nos centros, entrégaseles roupa de abrigo. Con todas as entidades coas que traballamos e con outras que xa desenvolven o seu traballo tamén na rúa, como pode ser Cruz Vermella, pois xa a principios de inverno pois se reparte, o Concello tamén reparte roupa térmica, mantas, é dicir, para poder a estas persoas que sí que se negan a ir a un recurso asistencial, pois para que poidan polo menos ter esa roupa, non ter esa roupa seca, que podan ir mudando. Ahora estamos pasando frío, pero tamén se activa o protocolo cando hai temporais ou moita chuvia. Os dous albergues cos que colabora o Concello son o de Calor e Café na rúa Casimiro Gómez e o de San Javier en Monte Porreiro, xestionado por Cáritas Interparroquial.